O alcalde de Lalín tamén destacou que con esta obra se melloran varias das actuacións de servizos que pasaban por debaixo da ponte. Pola súa banda, Agustín Hernández cualificou de resultado espectacular estas obras da nova ponte da avenida Xosé Cuíña, coa que se consegue darlle continuidade ao paseo do Pontiñas. De tomar unha decisión aceitada para encardinar esa actuación co plan xeral de Lalín, si se poñía unha cota ou a outra, sempre se deixou pendiente ese treito do paseo do Pontiñas, e a verdade é que hoxe pois o resultado é que vai a dar continuidade ao paseo tanto hacia arriba como hacia baixo, a través de unha senda absolutamente aceitada para uso que se pode facer de aquí para baixo e de aquí para arriba, e creo ademais que este é un exemplo de actuación coordinada de colaboración entre as administracións. Por outra banda, José Crespo aproveitou a visita do conselleiro de Medio Ambiente para demandar unha vez máis a incorporación de Lalín nos sinais indicadores existentes tanto na autoestrada AP53 como na autovía AG59, xa que só aparecen as localidades de Silleda e Ourense, non figura o da capital de Zana, a pesar de ser un cruce de dúas estradas nacionais e varias autonómicas. Agustín Hernández avanzou que o seu departamento é consciente da necesidade de mellorar os cartéis indicadores na AG59 de Santiago a Estrada, tanto no referente a Lalín como a Santiago.